É noticia de última hora, dos últimos minutos desta mesma mañá. Acabamos de coñecer os últimos datos do paro. Din que este pasado mes de novembro 59.536 persoas quedaron sen traballo. Estamos ante unha crise que recrúa. Nun minuto falamos cos nosos políticos deste asunto. Como saben, principal preocupación dos españois segundo todos os barómetros e enquisas. Pero antes, imos ver unha breve valoración do que hoxe é a nosa noticia de portada e onte tamén esa operación antiterrorista desenvolvida en Galicia. Antonio Rodríguez Miranda, moi bons días. Hola, que hai, bo día. Ana Pontón, bons días. Bo día. E Xosé Luis Méndez Romeu, moi bons días. Hola, bo día. Benvidos os tres. Eu non sei se comparten esa acepción que se escoita habitualmente de terrorismo de baixa intensidade, parece que hai accións terroristas de segunda división. O caso é que acabamos de escoitar a noticia, neste caso os expertos din que o potencial explosivo que había podía causar un auténtico masacre. O terrorismo todo é do mesmo nivel e desde logo calificalo ou quitarlle importancia realmente un gran erro. E o que está claro é que ese tipo de comportamentos teñen que ser absolutamente condenados e nós tampouco debemos darlle publicidade a ese tipo de accións. Condenalos, que o peso da lei carga sobre eles e punto. Bueno, creo que é coñecido non o rexeitamento que facemos desde o BNG do uso da violencia. Creo que aquí se estiveron facendo durante o último ano atentados non en diversas sedes e organizacións que non teñen cabida nunha sociedade democrática e nós o que defendemos en todo caso é que existan actuacións policiais que este tipo de situacións non se vivan na nosa sociedade, porque eu creo que non teñen cabida e que as ideas hai que defendelas coa palabra e non coas armas. Hai poucas semanas coñecíamos a derrota definitiva do terrorismo de ETA. E onte tivemos unha gran noticia ao coñecer a desarticulación dun grupo terrorista en Galicia, un grupo todavía incipiente, pero que xa levaba unha carreira de atentados notable. Creo que compre felicitar as forzas e corpos de seguridade por este magnífico labor e lembrar que nunha sociedade moderna o terrorismo e a violencia non teñen cabida. Dito isto, imos co paro. Noticia desta mesma mañá, os datos coñecémolos pouco despois das 9. Segundo o Ministerio de Traballo e Inmigración, no mes de novembro registraronse case 60.000 parados máis. Estamos xa por riba dos 4.400.000 desempregados, así que se van cumprindo os pronósticos pesimistas que escoitamos cada día, esas previsións de axencias de cualificación e de organismos internacionais. Que vos parece? Bueno, creo que o paro debería de ser a principal preocupación que tiveran os gobernos, a loita contra o desemprego. Sin embargo, estamos vendo como se certifican con estos datos o fracaso das políticas de austeridade, das políticas de recorte do gasto público. Non vemos a nivel de Estado como se nos situamos en máis de 4,4 millóns de persoas desempregadas, pero eu creo que o grave e o que debería de cambiar o goberno galego é que en Galiza casi multiplicamos por 4 a destrucción de emprego a nivel de todo o Estado. Eso quere decir que a política que está facendo a Xunta de Galiza, lonxe de conseguir frear o desemprego, está demostrando o seu fracaso. Lamentablemente, estamos agora en pleno debate orzamentario e vemos como o goberno galego non ten vocación de superar esta situación. Non temos uns orzamentos que reducen o que é inversión, onde non hai ningún tipo de estrategia económica e onde ademais se produce un recorte dos servizos públicos en ámbitos como o ensino ou a educación. Este dato eu creo que o que certifica é que as políticas de austeridade do Partido Popular fracasaron e ou se modifica ese paradigma e se ve realmente a unha política social, a unha política que incentive a creación de emprego e que reactive os nosos sectores económicos, ou a sangría vai a seguir aí. Antonio, atribúese este descenso do emprego á austeridade? Pode ser a culpable? Pois mire vostede, eu creo que ese tipo de discurso non se sostén, porque precisamente si no Estado español durante todos estes anos se fixe unhas políticas completamente contrarias á austeridade e agora estamos chegando a unhos datos que cada día se acercan máis aos 5 millóns de parados, co cual evidentemente non podemos decir que haxe unha correspondencia. Eu creo que efectivamente neste caso Galicia neste mes puntual si ten un incremento superior. Galicia sigue manteñendo un diferencial positivo respecto ao resto do Estado bastante importante, pero non nos satisface para nada eso. O feito de que efectivamente neste mes se incremento máis o paro é unha maior preocupación para o goberno galego, ten que selo e desde logo non é un dato positivo nin favorable así. De claro, o que si se evidencia é a necesidade xa de unha reforma laboral, desa reforma laboral
que nestes días quedou claro que hai que propiciar a través dos acordos sociales, por eso o que vai a ser o próximo presidente do Goberno do Estado se reuniu xa cas organizacións sindicais e cas empresariais e lle deu un plazo. Teñen hasta despois de Reis, precisamente, para poñerse de acordo e para que, como debe ser fruto dun acordo social, salga unha reforma laboral que permita incentivar o emprego, porque é a principal preocupación que hoxe temos todos, que teñen todos os españoles, porque lle afecta directamente e, lóxicamente, que temos que ter os políticos en primeira instancia. Pero non hai unanimidade sobre para que vai servir esa reforma laboral, porque é verdade que os sindicatos cos que se entrevistou onte Mariano Rajoy e Antonte están dispostos a dialogar, a negociar, están dispostos a ceder, o presidente da patronal tamén se amosou disposto a ese diálogo, pero no caso dos sindicatos din, reforma laboral, sí, pero isto pode que non sirva para acabar coa crise, pode que este sexa un problema financeiro e non laboral. O certo é que as últimas reformas laborais, algunhas delas cun grado alto de consenso, non conseguiron modificar a curva crecente do paro. Polo tanto, parece que hai algúns asuntos máis serios, máis importantes, sobre os que hai que poñer o acento, fundamentalmente a recuperación do crédito para que as empresas poidan desarrollarse, medrar, facer negocio e a partir de aí crear emprego. O certo é que, dentro dos datos que hoxe coñecemos, é extraordinariamente preocupante o dato de Galicia, porque levamos varios meses nos que o paro medra en Galicia por riba da media do Estado. E iso significa que aquí estamos a sufrir neste momento problemas singulares aos que o goberno galego, o goberno do señor Feijóo, parece alleo. De feito, é moi raro que o señor Feijóo fale de desemprego, é moi raro que fale de investimento, e as políticas sectoriais que foron desarrolladas ata agora non produciron ningunha creación de emprego en Galicia. Parece que, ademais dos problemas xerais, aquí temos algúns problemas específicos sobre os que o goberno galego debería pronunciarse e, sobre todo, actuar. Eu o que quería matizar é que isto non é un problema puntual de un mes. O desemprego ven medrando en Galiza máis que na media do Estado desde o ano 2009, desde que chegou o Partido Popular á Xunta de Galiza. Entón, aí hai un efecto claro entre a política que está aplicando o actual goberno da Xunta e o seu efecto pois a hora de destruir emprego no noso país. Eu, desde o Bloque Nacionalista Galego, que temos que decir é que non creo que a solución veña da man dunha reforma laboral, porque estamos ante un problema económico, ante un problema de modelo. O goberno do PSOE a nivel central, hai pouco tempo, aprobou unha reforma laboral que nos estivemos en contra porque dixemos que non iba a ser a solución para o desemprego, que iso iba a provocar un abaratamento do despedimento. Co tempo vimos como iso foi así e, lamentablemente, un novo goberno sigue nesa mesma senda. O Partido Popular xa nos anuncia que a súa prioridade é unha reforma laboral, que o único que vai a provocar é un novo recorte dos dereitos dos traballadores e das traballadoras. A prioridade debería de estar noutro terreo do noso punto de vista. Ten que existir unha reformulación de como funciona o sistema económico que temos. Eu creo que é un momento de apostar por unha banca pública e, no caso galego, de evitar que se venda a nosa caixa e que podamos ter un instrumento ao servizo da economía do noso país e apoiar os nosos sectores económicos, porque con reformas laborais deste tipo non se vai a solucionar o desemprego. E máis, vamos a ver como novamente o único que se produce é un recorte de dereitos, abaratamento do despedimento e que cada vez os traballadores e as traballadoras teñan salarios máis baixos, teñan peores condicións laborais. Ese non é o modelo que defende o BNG. Esta reforma vai axudar a sair da crise? Evidentemente, a reforma laboral non é a única que hai que afrontar e que sai da crisis, non? Evidentemente, se hai un problema, e eu comparto eso co señor Méndez Romeu, un problema de liquidez nas empresas, mesmo tamén de posibilidade de acceso aos créditos das familias, non? Nós temos perfectamente claro que o 80% do emprego en Galicia e tamén en España está sustentado nas pequenas e medianas empresas, está sustentado tamén nos autónomos, non? Que todos coñecemos cantidad de empresas con 1, 2, 3 traballadores e que durante estes últimos tempos tanto sufriron e houve un descenso, pois casi poderíamos decir exponencial. Evidentemente hai que facer unha reforma do sector financeiro, é necesario que o crédito chegue ás empresas, non podemos permitir que empresas perfectamente viables hoxe poidan estar cerrando as súas portas simplemente porque lles falta esa liquidez, pero que desde o punto de vista económico, productivo, comercial serían viables e desde logo tamén as familias. Por lo tanto, eu creo que
A reforma laboral é un dos mecanismos, hai que falar da forma de negociación, hai que falar dos tipos de contratos, para variar os tipos de contratos, pero para dar estabilidade, non para fomentar a temporalidade, porque evidentemente iso é o que se trata de evitar, e por eso os agentes sociales debense implicar, e lóxicamente o goberno ten que ter a súa responsabilidade. Se eso lle engadimos precisamente unha reforma do sector financiero, se incrementamos os apoios ás pequenas e medianas empresas, aos autónomos, eu creo que por aí temos que estar na senda de cambio, e logo xenerar confianza, porque evidentemente a evolución económica parte dunha confianza, e esa confianza temos que xenerar a cara dentro, pero tamén cara fora. Por iso a posición do Goberno de España respecto das institucións europeas e a súa labor neste ámbito creo que é fundamental. Pero algo terá que facer a Xunta de Galicia, a lo menos cos instrumentos que ten a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, por exemplo, comprometeu un plan eólico que iba a crear milleiros de empregos. Non hai ni un só emprego creado a día de hoxe e todas as empresas din que ese plan é sinceramente inviable. A Xunta de Galicia dispón dun instrumento financiero importante que é o IGAPE, que vai sufrir unha minoración do seu orzamento no 2012 e que ademais está sendo fortemente censurado polas propias empresas por inoperante. Por lo tanto, hai instrumentos, hai capacidade, hai competencias, e o que falta probablemente no goberno galego é a decisión, a vontade ou a visión do que pode facer dentro das súas competencias e dentro do espacio económico de Galicia. Vostede sabe que o plan eólico, permíteme, só 30 segundos, que o plan eólico efectivamente se está a desenvolver e precisamente se acaba a anunciar, fará cuestión de 15 días no norte da provincia da Coruña, unha empresa relacionada directamente co sector eólico, un plan industrial que vai a xenerar moitos empregos. Evidentemente, os empregos non se crean doxe para mañá, señor Méndez Romeu, vostede sabe o perfectamente, necesitan un tempo, os proxectos industriales necesitan un tempo para desarrollarse e desenvolverse. Mala cousa cando unha empresa dice que vai a botar a andar e nun mes está botando a andar. Evidentemente, eso non pode ser un proxecto sólido. E, desde logo, desde o Goberno do Estado non tuvemos moitas axudas tamén en materia eólica, que durante estes meses pasados mesmo se estuvo entorpecendo a posibilidade con limitacións de primas a este sector e que evidentemente nos axudou, pero tampouco nos axudou o feito de que agora teñan en entredito os seus empregos tantos traballadores do sector naval por certas decisións que nos viñeron impostas desde outros ámbitos, e o goberno galego está traballando para que esos empregos do sector naval non se perdan. É dicir, o goberno galego sí está traballando duro. Evidentemente, cando traballas contra todo tipo de elementos, e mesmo hai outros gobernos que teñen responsabilidades por riba das túas e que non colaboran, dificilmente pode ser eso. Por eso nós temos unha convicción importante que o goberno galego, traballando na línea que está traballando nos nosos sectores do mar, do sector do automóvil ou do sector do naval, ca colaboración agora directa do goberno do Estado, realmente Galicia ten que ter un salto cualitativo importante e cuantitativo. A mí o que me parece é que ese discurso sería críbel se o Partido Popular na Xunta de Galiza acabara de aterrizar, pero é que xa vai consumida máis de media legislatura e o que temos como resultado da acción da Xunta do Goberno do señor Núñez Feijóo e de todo o seu executivo é que en Galiza destruímos máis emprego, é que desapareceron as caixas, é que se consolida unha crise no sector naval, é que o sector eólico, por culpa do sectarismo do Partido Popular, estuvo paralizado e sabíase que había un escenario en que se iban a modificar as primas do sector eólico e non lles importou ao PP poñer en risco o desenvolvemento do sector eólico no noso país, e o resultado é un absoluto desastre. Vostedes tiveron durante toda esta legislatura a excusa de que todo era culpa do goberno central. Veremos cal é agora a actitude que ten o Partido Popular, porque unha última cuestión. É curioso que onte se falaba a respecto dos problemas, falaban os representantes do PP respecto dos problemas de financiamento das comunidades autónomas. Eu non escoitei o presidente da Xunta de Galiza decir que o novo executivo iba a modificar un sistema de financiamento que discrimina claramente o noso país. E que ese é o seguinte tema que quería introducir antes de rematar, porque nos quedan tan só 2 minutos, pero esta cuestión sí que quero tratala. Onte, a seguinte reunión de Mariano Rajoy foi precisamente cos presidentes regionais do Partido Popular, os que lles volveu insistir na necesidade de que teñan contención no gasto e austeridade nas súas contas públicas. De feito, pediu que establecesen por lei un teito de gasto como que xa se estableceu aquí no Parlamento de Galicia, pero o que quedou en suspenso, segundo dixo o propio Javier Arenas, foi ese aprazamento da débeda coas comunidades autónomas. O presidente da Xunta aquí en Galicia dixo que estaba convencido de que en canto Mariano Rajoy comprobase o estado das contas públicas do Estado, si se iba a producir ese aprazamento. Será así?
Evidentemente non se pode acadar compromisos alegremente, e o presidente do goberno do Estado, antes de asumir un compromiso, ten que ter coñecemento real desas contas. O que sí manifestou de xeito claro é unha vontade política, e a vontade política é que, ademais, directamente relacionado con propostas que desde Galicia levamos facendo e que aprobamos no Parlamento de Galicia, que esa débeda que temos que pagarlle ao Estado, que evidentemente non é culpa de Galicia, sino de mala xestión de un goberno anterior, e que nos obliga a por 500 millóns de euros todos os anos de devolución, en vez de facela en 5 anos se faga en 10, co cual evidentemente significa que en vez de pagar 500 pagaremos 250, que significará 250 millóns de euros máis que vai a poder ter o goberno galego precisamente para xenerar actividade económica e provocar que non siga incrementándose o desempleo, entre outras cousas. 30 segundos para cada un, por favor. O que non sei é se o presidente da Xunta fai propostas alegres, porque se hai un ano se decía que había un problema grave co financiamento, o que parece lóxico é que agora o Partido Popular reclame que ese problema de financiamento se supere. O que lamento é que onte o que escoitamos é que o Partido Popular, Mariano Rajoy, o que pide é novos recortes que van a supoñer novos recortes en educación e sanidade. O señor Mariano Rajoy está no seu dereito a guardar silencio sobre os problemas e as decisións fundamentais que vai adoptar, que sin duda van a ser moito máis serias do que se está dicindo estes días. E estamos asistindo a unha pequena ceremonia da confusión, con moitas entrevistas, poucos contidos e promesas etéreas. Un día dixe unha cousa, logo queda desmentida e así vamos. Resposta de sí, non pode ser e marchamos. Vai haber eleccións en 2012? Pois en 2012 non tocan. Grazas aos tres, Antonio, Ana, Xosé Luís, grazas por vir os tres a este faladoiro. Vémonos o vindeiro venres, nos seguimos con máis noticias de actualidade.